Pois moi boa tarde a todas e a todos, benvidos a unha nova sesión de Lugo Poética 2026. Ademais, para min é un placer convidarvos a estas sesións que facemos donde reflexionamos, pensamos e disfrutamos dos mundos interiores de grandes poetas lucenses na súa maioría e, quero en primeiro lugar, darlle as grazas, como sempre, non me podo esquecer a Secretaría Xeral de Política Lingüística, na persoa de Valentín García, polo seu apoio, que fai posible que poidamos, moitos xoves, reunirnos a falar de letras, a falar de poesía. Hoxe é un día moi especial, porque é o día do libro, e para todos os que amamos os libros, podelo celebrar nun entorno de literatura, de poesía, eu creo que non hai maior felicidade. Ademais, teño que recordar que os libros son pontes que conectan xeracións, que conectan emocións, que conectan ideas, e por iso creo que é importante destacar e celebrar os días do libro, tamén todos os días, se se pode, eu trato de celebralos, porque eu creo que non hai un solo día da miña vida que non colla un libro nas mans, e eu creo que é algo do que todos nos deberíamos sentir orgullosos e que convido a todo o mundo a que faga. Logo, a parte do agradecemento á Xunta de Galicia, neste caso a Secretaría de Política Lingüística, a Secretaría Xeral, teño que darlle as grazas ao ideólogo, a mente ideadora de esta maravillosa Lugo Poética, que non é outro que o ben querido Xulio Xid. Moitísimas grazas por pensar na UNED de Lugo, para acoller a estas persoas maravillosas que nos transportan aos seus mundos. E, ademais, imos estar maravillosamente conducidos un día máis, da man tamén do querido Xosé Carlos Ulloa. Moitísimas grazas, Xosé Carlos, porque ti tamén, ca túa presentación, nos achegas poesía. Así que moitas grazas tamén por estar aquí con nos hoxe. Como non, teño que darlle as grazas ás dúas persoas, aos dous poetas, que imos a ter o prazer de escoitar esta tarde e de coñecer un pouco mellor. Xosé Lois García e Ramón Rodríguez Porto, moitísimas grazas por vir, moitísimas grazas por estar na UNED, que xa é a vosa casa. Tamén quero dar as grazas ás persoas que nos acompañan presencialmente e as que nos ven e nos verán nun futuro a través da nosa canle de YouTube, e aproveito para convidalas a todas a que sigan a nosa canle, porque hai contidos moi interesantes de poesía, de música e de outro tipo, ciencia, etcétera. Falando de música, hoxe tamén temos o placer de contar con Angélica, que lle vai poñer tamén esa dozura musical ás palabras dos nosos poetas. Así que moitísimas grazas, Angélica, por acompañarnos esta tarde, e grazas por compartir tamén a teu arte, a tua música. E, sin máis, doulle paso a Xulio Xid, que vos vai a dicir unhas palabras, e simplemente desexarvos que neste día do libro, neste día de San Jorge, de San Jordi, que disfrutedes moitísimo de Lugo Poética. Boa tarde, abundando nas palabras de Ana, feliz día do libro, que todos os días señan día do libro, pero especialmente tal día como hoxe, que poidamos celebralo cumplidamente para lembralo durante todo o ano. Lugo Poética, eu teño dito que naceu con vontade de futuro, estamos xa no terceiro ano, pero cando falaban estaba dándome conta un pouco tamén que estamos con vontade de urbi et orbe, porque facémolo aquí presencialmente, logo sae nun libro, pero queda colgado na rede, de maneira que mesmo cando nós xa non estemos, as imaxes e o son siguen circulando por eses espacios intangibles, invisibles, pero que poderá estar ao alcance de calquera. E entramos nunha dimensión diferente. Bueno, por unha parte veñen dous poetas da Ribeira Sacra, dous poetas fondos da Rexa Ribeira Sacra, pero tamén da deliciosamente delicada
Ribeira Sacra que verdadeiramente inspira a poesía. A Ribeira Sacra é un cúmulo de historia, de lenda, de xeografía e de poesía. Parece como se fora o perfecto para crear poesía. E entramos tamén nunha dimensión diferente porque vamos a ter música desde agora. Hoxe, a Angélica Darriba Fernández, 13 anos, de Friol, que é membro das escolas de música mancomunadas dos concellos de Rábade, Begonte, Outeiro de Rei e Friol, e é membro da banda de maiores e de pequenos, de Sons e Soños, unha creación de Armando Morales que é un auténtico milagro musical e cultural. E empezamos xa. Volvo a ter que darlle as gracias a Xosé Carlos Ulloa por haber collido perdón por decir o relevo, cando eu tuve que deixalo físicamente, José Carlos evidenciouse que era a persoa perfecta non para seguir, sino para arrancar cunha dimensión diferente. Empezamos coa música que nos interpreta Angélica Darriba Fernández, de Grieg, do maestro nórdico Grieg, vai interpretar a mañá. Ay, no te preocupes, no pasaba nada. Boas tardes a todas, boas tardes a todos. Benvidos todos, benvidas todas. Outros xoves máis, xuntámonos arredor da lareira da palabra, do verso e da memoria para celebrar un día moi especial, o Día do Libro. Unha data que non é nada casual, un día no que o mundo lembra que a literatura é unha das máis fermosas formas de eternidade. Celébrase arredor do 23 de abril, porque nesa primavera de 1616 despedíanse dous xigantes das letras universais, Miguel de Cervantes e William Shakespeare. Dúas voces que demostraron que as palabras poden atravesar séculos, linguas e fronteiras. E que mellor lugar para honrar os libros que esta cidade nosa, milenaria e viva, esta cidade amurallada que segue a latexar como hai 2000 anos, Lugo. A antiga Lucus Augusti, nacida ao abeiro do Imperio Romano e protexida por unha muralla que non é só pedra, senón memoria, identidade e resistencia. Un círculo perfecto que nos lembra que a historia é un libro que seguimos escribindo cada día. Porque Lugo é tamén palabra poética, é tradición oral, é lingua que resiste, é cultura que medra. E hoxe, neste escenario, celebramos esa continuidade, a da poesía galega que bebe do pasado e se proxecta cara ao futuro. E facémolo
da mellor maneira posible, acompañados por dous pesos pesados da nosa poesía, dous amigos ben queridos, dúas voces imprescindibles que levan anos ampliando os límites da emoción e da beleza a través dos versos. Eles son Xosé Lois García e Ramón Rodríguez Porto. Benvidas e benvidos todos a esta celebración do libro, da palabra e da poesía. Vou xa presentalos. Xosé Lois García. Naceu en Lugo en 1945. Criouse na parroquia de Merlán, en Chantada, e emigrou aos 20 anos a Barcelona, onde traballou como metalúrxico na factoría de SEAT e noutras faenas laborais. Fixo estudos de Socioloxía no Instituto de Ciencias Sociais e de Estudios Políticos de Barcelona, que abandonou para licenciarse en Filosofía e Letras na especialidade de Historia Contemporánea na Universidade de Barcelona. Exerceu de profesor de Historia. Foi fundador e director do Arquivo Histórico Municipal e responsável de Patrimonio Histórico e Cultural do Concello de Sant Andreu de la Barca, en Barcelona. Alí traballou até a súa xubilación, onde se dedicaron dous parques, un co nome de Rosalía de Castro no ano 2001, con poemas seus gravados en pedra, e outro parque dedicado a Castelao no 2006, con debuxos deste autor de cerámica de Sargadelos. Xosé Lois García é fillo adoptivo e cronista honorífico de Sant Andreu de la Barca. A súa obra multiplícase en moitas frontes. Ten alrededor de 130 libros escritos. Animador da cultura galega en Cataluña, conferenciante, articulista, crítico literario de arte, especialista en literatura de expresión portuguesa en África, aonde viaxou en moitas ocasións, igual que a Brasil, Cuba, Argentina, Paraguai, etc. É autor de antoloxías poéticas de Portugal, Galicia, Mozambique, Angola, Guinea-Bissau, Timor, Brasil e Santo Tomé e Príncipe. As súas publicacións sobre literatura e historia están recollidas en numerosas publicacións. Ninguén fixo tanto para darnos a coñecer as esencias dos povos que falan a nosa lingua, o universo lusófono como Xosé Lois García. Os seus máis de 100 libros sobre diversas temáticas que abranguen narrativa, ensaios, teatro, literatura infantil, temas históricos e etnolóxicos. Conta con máis de 30 poemarios, é activista social de base, loita co tío pola recuperación do noso patrimonio románico na Ribeira Sacra, fundador da Asociación de Amigos do Románico da comarca de Chantada, autor de estudos publicados en libros sobre a simboloxía do románico, de Amarante, Portugal, 2 edicións, de Pantón, 2 edicións, de Sober, de Chantada, do Sabiñao, de Penafiel, en Portugal, de Ulloa, Carballedo e de Marco de Canaveses, tamén en Portugal. Membro de honra da Unión dos Escritores Angolanos, dende o ano 1997, académico correspondente da Academia Angolana de Letras, dende o 2024, En 1992 concedeuselle o Premio a Creación Literaria do Ministerio de Cultura ao poemario Rosto Incompleto. En 2008 concédeselle o Pedrón de Honra e en 1912 outorgaselle o primeiro premio Mome de Teatro Varela Buxán na Estrada, o libro de teatro a Ferro. Podería seguir, pero bueno, vamos pedir un forte aplauso para Xosé Lois García. E agora é a quenda de Ramón Rodríguez Porto. Ramón Rodríguez Porto naceu en Chantada no 1963, é polígrafo, é autor de varios poemarios, como Unha noite de poesía, As beiras do Sil, Baixo o ceo de Camba, Agasallo de verbas, 10 poemas a Lisboa, ou Co sangue nos beizos, participando noutros moitos poemarios colectivos. En narrativa para nenos, Voltar a Bacelares, sendo coautor dos ensaios Chantada na súa prensa, o Aturuxo, o Andrade, Poeta da noite. Ten acadado diferentes premios e distincións como López Avente de Poesía, Fillos de Galicia de Sestao, Miguel de Cervantes de Alcázar de San Juan ou Álvaro das Casas, entre outros. É delegado do xornal El Progreso e colaborador de outros medios como Galicia Digital.
cofundador do colectivo de poetas da Ribeira Sacra e colaborador da revista lucense de creación poética xistral. Participou en diferentes libros colectivos, como o Libro de Ouro do CRC de Chantada, Homenaxe a Xosé Lois García, Crónicas Chantadinas, Circular polo Sabiñao, o Homenaxe a Xoán de Requeixo, entre outros. Autor teatral e fundador do Centro Teatral Faro Miño e alma mater da Mostra de Teatro Maruxa Villanueva. E no eido audiovisual participou en diferentes documentais e películas tales como Fuxidos e Bandoleiros da TVG, O piloto de Xosé Reigosa, Galegos para o Mundo, a serie Pepe o Inglés da TVG ou as películas Longa Noite de Eloi Enciso ou As Bestas de Rodrigo Sorogoyen. Colaborador de Radio Nacional de España, de Radio Faro, Cadena SER e da Televisión Comarcal Televince. Forma parte de diferentes colectivos sociais e culturales. Patrono da Fundación Amigos de Galicia, secretario cultural da Asociación Lugo Galaica, entre outras, e distinguido como cabaleiro de la Orden del Camino de Santiago. Pois un forte aplauso para Ramón Rodríguez. Bueno, pois vamos a empezar con Xosé Lois García. Vamos a empezar falando con él da súa infancia e da súa casa. Empezamos coa infancia. Hai unha patria íntima que todos levamos dentro, que é a infancia. Ese territorio onde nacen as primeiras palabras, os primeiros medos, as primeiras preguntas, e sen sabelo tamén o primeiro verso. A poesía doita comenzar moito antes de sabernos que existe. Así nos lo vai contar Xosé Lois recitándonos cando eu era neno do seu libro Cancioneiro Profano e a vida sen desentrañar do seu libro Tedempo. Así que cando queires. Perfecto, gracias. Vamos a ver. A infancia, que o relato tamén se transborda o segundo tema, que é a casa. Entonces, vou ler os dous poemas. E o primeiro é de Cancioneiro Profano, que acaba de citar. Cando eu era neno, aínda moi anano, sutilmente pequeno, matiz en detrimento da idade en fermento, pasaban os pobres, os esmoleiros rengos, co rostro humillado, co rostro de febreiro, sin sorriso na boca, sin pan na fardela, batían na porta co seu laio ferido, co rezo tendido por almas en pena dos que tiñan diñeiro. Eu ollei de neno aqueles ecos de pobres, aquela xente sen teito, aquel abatido desorden na voz dos negados, a non ter dereito nin a dicir nada, ter a boca calada, encubrir a ollada. Isto é un feito tan vil e estreito que hoxe existe nos que resisten poderes corruptos. Agora de vello regreso calado ao neno varado noutra intuición deste macabro muro, deste triste balado. A continuación... A vida sen desentrañar, non? De Tedempo. Sí. Faste a introducción? Non, xa deste a palabra. Vale, gracias. De Tedempo, que é o relato do meu pequeno lugar de 4 veciños daquela época, ahora son menos. Son 2 cando eu aparezo. Entón, Tedempo é podente ao revés. Entonces, dice así, é un relato gordo, un relato
en este poemario moi longo. Entonces, aquí vou ler dúas extraccións que fixen. O terrón, o callao, a cal e o suco, o meu destino sen rego, a terra dura fermentando grande milagre, millo e patacas, fabas e garabanzos, castañas e landras, olor de outonadas, mantenzas nos rentes das lareiras, cando os grilos aterecen, e a neve queima a lentitude do que deixaron os estames. A terra, dúas leiras, un monte, un chousiño e a ribeira, miña pertenza e herdo do que resta dos García de Tedempo. Esta miña terra, miña primeira luxuria de ser eco e nación, ter carballos, bidoeiros, cepas de 300 e tal anos. Con elas tento falar cos meus antepasados, sin atallos. A casa pequena e soia, languidecendo coas sinais de borrar, interpretar miñas miserias de neno e miña vagoa sedentaria. A vida sin desentrañar do neno témero e inseguro, que buscaba metáforas nos niños e nas árbores destruíndoos, e contaba polos dedos as miñas vítimas, tenras criaturas que fican no abecedario das miñas monstruosa impertinencia. Miña vida de neno desatábase e prescindía de eco elexíaco, da sinfonía máis precaria, da letra que insinuaba Tedempo, eu a calar, a masticar, a que se suspendía para reproducirse, na tortura presenza, cando os meus pais recollían sombras, como parábolas de Pentecostés na raiceira das liortas, nas 7 linguas dese alegato sin degaro, só 7 sombras, como navallas de 7 estalos procurando reparos xenéticos. O neno pobre ía co compango detrás das cabras e das ovellas, por tosais, esteiras e restrollo de prestado, demarcado. Final. José Lois, se tiveras que definir a túa infancia cunha imaxe poética, cal sería? A miña infancia tocoume nacer e vivir un aprendizaxe político que eu non estaba a política, era moi feliz, ca pobreza, como son os nenos de África e todo. É dicir, que a recuperación de aqueles tempos ven máis tarde. A miña casa era unha casa pobre, que viña de fidalgos do 1600 e pico, vido a menos, hasta o século XVIII. Entonces, eu vivín todo este ambiente. Este ambiente rutinario, comíase case sempre o mesmo, pero non era eu a única persoa que estaba neste rodaxe, non? Había máis. Pero o que máis me impactou da miña infancia, que había a casa aquela grande que está ao lado da miña, a casa de pobres e a casa rica, con caseiros, que pertenecía, os propietarios eran os donos do Banco de Soto, que eran os Sotos mesmo. Entonces a caseira, Elía Caseira, recollía aqueles pobres. Eu teño reciclado na cabeza desde o ano 49, 50, hasta o 56, despois xa ven o declive, xa hai un cambio importante.
entonces van desaparecendo, morrendo, pero había 10 ou 12. Eu fixen, fai pouco, 2 anos que publiquei, unha obra de teatro que se titula Unha cunca de caldo quente, que era o que recibían os pobres de entrada, pero primeiro había que rezar o rosario, porque a caseira e os fillos e todo eran moi auténticos cristianos, non diría beatería, non. Entonces, eses pobres acollíanse ali. Primeiro rezar o rosario e despois comían igual que comían os veciños. Unha cunca de caldo quente, en donde, tamén, ao final, farei tamén o relato a isto, porque falo do tema do feminismo que había daquelas entre pobres, sin decatarse o que era o feminismo, sino a defensa propia da muller de estar desgastada polas labores do campo e por todo isto que sabemos, non? Do machismo. Ben. Entón, entendo que a imaxe poética, humildade, pero felicidade tamén, porque fuches moi feliz na túa infancia, obviamente, non? Fun feliz dentro do que había, porque se asumía, aquilo é rico, ti eres menos rico, aquil ten vaca e ti tes cabras. Entendes? Isto é, asumíalo. Bueno, pois a ver se para chegar aos últimos bloques temos que espabilar un pouquiño. Quizáis, eu penso que despois de escoitar este anaco de poesía de Xosé Lois, eu penso que quizáis nunca deixamos de escribir sobre o que fomos, non? Porque a infancia non queda atrás, sempre nos acompaña en silencio, como un eco que segue nomeando o mundo. E na poesía de Xosé Lois, o territorio da infancia convértese en materia viva, en emoción primeira, en sorpresa intacta, en memoria que sigue iluminando o presente. Quizáis por iso escribir sexa tamén unha forma de regresar, de mirar cara atrás para entender mellor quen somos. Xosé Lois, agora vamos co teu bloque tamén o da casa, vale? Sí. Eu penso que para encabezar o da casa direi 2 palabras solamente, direi que despois da infancia chega a casa. Ese lugar que ás veces é un espacio físico e ás veces é unha emoción. A casa tamén vémola como refuxio, como ferida ou tamén como memoria. E, bueno, vas ler Miña casa de Podente, que está no teu poemario do Faro Miño, vas ler Efémeras e Deostadas de Calendas, do poemario Calendas, e querías ler, pois, de tempo precario, Entregade as miñas cinzas o castiñeiro de Podente. É así. Vamos a apurar un pouquinho. Ben, a casa é a que protexe a infancia de todos nós, non? Claro, se non hai casa, andamos rodando polo mundo. Ben, Miña casa de Podente. Miña casa de Podente, pequena e humilde casiña da parroquia de Merlán, meu lindo fogar aldeán con cuarto, corte e cociña. Casa bella, pobre boa, que deu abrigo a meus pais, pedras queridas que estáis recendendo a caldo e boroa. Antigo fogar onde eu vivín, feito con pedras moi bellas, debaixo das súas tellas, amei, cantei e máis sufrín. Que ben se está o amor da miña casa tan pequena, co cunqueiro e a peneira e miña lembranza ao redor. Meu fogar, meu compañeiro, es moi pobre e moi ledo, ao nordeste es un penedo e ao solpor un castiñeiro. Ben, o seguinte que aparece neste libro, Calendas, é o que se facía nesa casa. O primeiro poema é o relato do sentimento e do agradecemento ao cobixo que deu esa casa. O segundo é o que se facía nesa casa, que en donde nos recollemos na casa o herdo, o herdo que nos fai crecer e tal.
O libro de Manuel María, na Casa de Hortas, é un inmenso relato, que isto é anterior a este libro, pero que coincidimos tamén no tema. Dice así, sobre as formas do convivio que había nesa casa. Así eu medrei rente ao meu Nadal cumprido, tempo arelado no que a saudade mantén, fríos do Atlántico ou Nordés, o frío era frío, neve no faro e sobre as valgadas de Argozón, neve desvelando meus ollos adolescentes, que observaron na tarde cansada a neve na eira. A leña non tiña espera na tarde de Nadal. Machado a ela, dicía meu pai, confirmando o día, porque a música da tarde saía do toro e do gume. Na lareira, o pote agardaba o lume sagrado, aquecendo as paredes onde brillaba o zarrallo. Bendito lume de Nadal para os osos tan maltratados, a torada de carballo en brasas de ofrenda antiga, apuraba berzas con patacas e bacallau salgado, figos e pasas, con filloas e mel, en cociña de pobres. Agardaban badaladas seguras no repenique da noite, e sempre delas a tradición mesturábase de emoción. Noite epifánica, labrada do que non se perde, do que xa pouco se contempla nos desexos da lareira, a eira sin leña, a leña sin machado, xa non arde. É dicir, como que dentro da casa tamén se facía o herdo da nosa tradición, da nosa identidade, non? Outro día, cando nos reunimos para preparar o programa, dicíame Xosé Lois que quería ler de tempo precario entregada as miñas cinzas ao Castiñeiro de Podente, porque cando queres que espartan as túas cinzas ali onde naces, non? Entón, tes aí de nosos... Ben, é un relato que en donde naces tamén posiblemente morres, pero que queres estar presente, a presencia. Titúlase Entregade as miñas cinzas ao Castiñeiro de Podente. Despois que o lume unifique en cinza, despois que o lume me unifique en cinza, partícipe serei da rocha e da savia, na torada do meu castiñeiro, e atoparei na terra a miña patria soñada, a morada que nunca tiven, toda a forza das raíces vigorosas, cando eu repouse no regazo do castiñeiro dos meus antergos, cando eu nel repouse, ninguén altere o responso do vento nas polas, sexa a oración do orballo e das follas secas que acolla a miña inútil memoria. Ibache facer unha pregunta, pero xa non xa fago porque quedou totalmente explicado. Iballe preguntar que significaba casa na súa poesía, pero está clarísimo. Eu penso que na túa poesía, Xosé Lois, casa significa un todo, non? Lugar, persoas, lingua, tempo, herdanza... Inicio de nación. Inicio de nación. Moi ben. Bueno, pois vamos pecharse este bloque para facer partícipe tamén a Ramón. Eu penso que ao final escribir tamén é levantar paredes invisibles onde protexer o que amamos. Ao final todos buscamos unha casa, mesmo cando escribimos, un lugar onde guardar a memoria, onde protexer o afecto e onde recoñecernos. A poesía construe esas casas invisibles que non teñen paredes nin chaves, pero na que sempre, sempre é posible entrar. Ben, pois vamos agora xa un bloque común para os dous, que é Galicia. Non podía ser de outro xeito. Porque Galicia, direi que hai territorios que non só son xeografía, son unha forma de mirar o mundo,
que para min Galicia, nosa Galicia, é unha emoción colectiva feita de néboa, de pedra, de mar e de resistencia. Ramón Rodríguez Porto vai nos ler 4 poemiñas pequeniños, cortiños, como ela loita sempre a facer, que levan por título Recuperar a nosa fala, Alborada, Aldea e Viño Chantadés, como bon ribeirán, non? Así é. Pois cando queiras, tú é a palabra. Brevemente nada, darvos as gracias a Lugo Poética por invitarnos a este extraordinario evento e, sobre todo, eu síntome moi honrado estar na compañía do amigo Xosé Lois. E tamén quería ter unha lembranza, se é posible, para un fense ilustre como é Jorge de Vivero, finado fai uns días, que era bon amigo, bon profesor, e que hoxe precisamente é a súa onomástica. Recuperar a nosa fala. Fagamos país co noso povo, fagamos país, fagamos todo, povo, país, agarimémolo novo. No noso ceo, poesía, canto de Breogán e logo de Icanosa, chegando un día de Icanosa lingua, Rosalía, se lemos o pacto nun trobo. Hai que recuperar o país para nós, para os que nunca temos nada, recuperar as cidades trapalladas, recuperar os pensamentos, recuperar os poetas, as verbas, a palabra. Hai que recuperar o noso soño de Galicia, o de Chantada, o de Quiroga, o de Lugo, o do Cádabo, o da Fonsagrada. Hai que recuperar a nosa fala. Alborada. Desperta o val a vida ledamente, cun temblor de moza adormecida, e en cada flor, rayada de orballo, hai un bico de luz recén nacida. Cantares de paxaros nos trigais, resoar de campás na ermida, a soma creva se morre no claro nacer do novo día. Vizoso de alborada e esperanza, máis verde, máis azul, máis encendida. Aldea, e aquí quería facer un pequeno comentario neste sentido, porque lamentablemente a nosa Galicia está esmorecendo por todos os lados, e agora, nos últimos anos, están na nosa zona das Ribeiras Sacras concretamente, pois veñen xentes das grandes cidades, xentes que están estabulados e que queren, de algún xeito, liberarse e vir a zonas tan fermosas e tranquilas como a nosa. Este é un poema feito a principio dos anos 80, que xa tiña vigor naquele momento e hoxe aínda máis. Aldea, sobre das túas pedras feridas vexo un relustro de agonía e tristura, herdanza dun tempo finado. Aldea esquecida baixo a brétema, onde os labregos sofren nas súas entrañas a pobreza da terra, na mentras se enxagoan na súa frescura a perpetua miseria. Fala, berra e rompe en teus homes, aldea a da gorxa pecha. E, para rematar, viño chantandés, porque, como ben saben, somos ribeiraos, somos daquela tribu dos ribeiraos que, lamentablemente, cada vez quedan ou quedamos menos. Eu penso que entre as 10 parroquias, entre Piedrafita e Nogueira, seremos uns 500, 600 euros. A ti non te pode incorporar porque tú eres da Boca Ribeira, non eres ribeirao 100%, Eso, ainda que tiña ribeira, eso é verdade. Pero somos unha tribu diferente e que está esmorecendo tamén, e que ten as súas peculiaridades, non? Como os rituais de papeiros e rabudos, ou a danza dos paus de Líncora, ou o propio entroido ribeirao, entre outras moitas tradicións. Entón, isto é unha homenaxe a todos esos ribeiraos que vai no tema viño de Chantada. Viño de Chantada, viño chantadés, emblema desta terra, que me trai lembranzas de nenos arrecendos dunha adega. Acios dourados de Líncora e Belesar, que vin medrar na videira, traballos de mans xenerosas, un milagre cada colleita. Compañeiros de troulas e festas, cómplice de bicos e apertas, de romarías e amores, que faz bailar a nosa muiñeira. Viño chantadés, un pouco de gloria eterna, como din os versos do poeta nesta sagrada ribeira.
E agora Xosé Lois do poemario Calendas vai nos ler dous poemas. O primeiro leva por título Patria, sempre a xenerosa patria, e o segundo Tempero o final do silencio nestas calendas. Cando queira, Xosé Lois. Patria, sempre a xenerosa patria, ventalada que zoa e ruxe sen se ver, mai no bruar sin sentirse nótase, cando alporiza no poro súa alquimia. Quen me nega o tacto coa patria, tan adormecidos fican tantos sinais, concreta e renovada palabra emerxe da auga lenta que non desgasta verse. Comeza a coñecer o lado acuático e coñecerás teu rostro flaselado. Olla a túa meixela enlace ocasional de verte e de verme en espidas cores, nesa vertixe telúrica do que somos. Sabemos pouco de que alguén finxe, nese verde de tantos limos lodosos, desta miña patria líquida e desexada. Galiza, noiva con feitizos de seda, teu adúltero noivo é a bella Castela. Galiza, sempre para meus días sexas, Galiza, teus dereitos conquístanse. Segundo, tempero o final do silencio nestas calendas. Coidando que existirei e perdurarei no eco da miña pequena terra, meu merlán nativo, e é a miña matria, miña nación sedentaria, e sempre el pide os debruces de meus ollos, sen discrepar cando me abraio en silencio, de tan robusta materia e inmensamente branca, tan cotián e silente, reencontra outro perfil. Esta matria é a patria do que se agarda. Dela non queremos exceso de agrimensura. A esta terra querémola coa alma nos nervios. Quen me mostra a cara doutro verso patriótico, do que se mastiga neste noso hemisferio, o verso da redención e do que doe e manca, cando se perde e se confunde na esencia de ser. Non basta coñecer a pureza da ética patriótica. Se esquezo o que me solemnizaron os meus pais, a miña parentela patriótica sempre me remite a inacabada Galiza de Rosalía e de Castelao. A patria é de todos dos que queiran salvala. Quero que me respondades esta pregunta, pero moi, de forma corta, por favor. Pensades que escribir desde Galicia, desde esta terra tan maravillosa como é a nosa, condiciona ou enriquece a mirada universal da poesía? Eu penso que somos unha referencia ao tema poético galego. Antes no camiño falábame Xosé Lois precisamente de, por exemplo, a ilustre Rosalía de Castro, que é a poeta que máis parques debe ter no mundo, non? Non ti dicirme unha cantidade impresionante. Sí. Iso é algo... De parques, sí. Eu creo que vai... O tema dos autores galegos nótase na escrita, é algo intrínseco a cada un. É curioso que unha provincia como Lugo sexa per cápita dos demais poetas hai de Europa. Iso é algo moi importante e iso eu creo que a terra nai influye moito nese sentimento, nese espírito, nesa denuncia que fan os poetas. Non sei se... Xosé Lois, coincides con Ramón? Sí, total. Eu ampliaría mínimamente que a poesía galega, os nosos poetas están circunscritos á terra, marcan espacio sobre non solamente Manuel María,
non solamente no Boneira e outros, senón se ven xa dos propios trovadores pasando polo resurdimento que marcan o ciclo de que a terra fala. Bueno, da vosa poesía que acabades de recitar agora, penso que canto máis fondas son as raíces, máis lonxe chega a voz. Galicia aparece entón non só no temario, senón aparece como mirada, como sensibilidade compartida. Unha raíz profunda que non limita, senón que impulsa, porque canto máis auténtica é a voz, máis universal se volve o eco. Ben, vamos ao bloque 4 de tradicións. Este vamos conversar con Porto. Penso que, Ramón, que somos herdeiros de historias contadas a beira do lume, non? Os galegos, nas galeiras antigas, tamén de cantigas, de rituais pequenos, pero todo isto construe identidade propia, non? Vas ler Festa do Magosto, Romaría do San Mateo, isto ahora non me lembro do... perdón, Romaría da Ermida e Festa das Cafúas. Sí, bueno, estes son poemas algúns feitos por encargo e por diferentes circunstancias, e todos vencellados a tema de festivos, moi sinxelos, pero bueno, que quedan aí constancia. Isto é concretamente na miña estadía nas terras de Quiroga, do Val do Sil, neste caso vai dedicado ás terras do Courel. Festa do Magosto. Son a gaita do cemente nas rúas de Folgoso. Brincan mozos e vellos a Pedros Magostos. A mocidade algareira acende fogueiras no San Martiño. Estoupan castañas no lume e nos mioles rebola o viño. Arden toxos e urces, cantan as mozas ledas. Os vellos debullan billós e os mozos ilusións a raxeira. Un allado, un sorriso, bicos a escudela e a moza. Entre mentas voan estrelas as muxicas da frouma. Xolda ben compartida de que a noite pecha. Non faltará queimada con aguardiente de Quiroga, San Clodio e as Medas. Como todos os anos, vellos e mozos a praza acoden con tanto afán que xa se ve pola raza que non hai quen meta baza nos bagostos que aquí se fan. Popular a festa de Magosto. Agora a Romaría do San Mateo. Este é un versiño ali, unha popular romería que rivalida cas nosas San Lucas. E di así: Romería do San Mateo. O carón do río, mesturas de gaitas e sons, ruantes e tamboleiros, persoaxes con sombreiros e mozos con ilusión, roscas e empanadas, pan de millo e de esqueirón, a vespas cantando todo, moretas de lambetadas, xentes que veñen e van na romería do San Mateo. E outra romería, que é unha romería moi popular de outra enxundia, que é a de Quiroga, a romería da Ermida, e aquí sí porque me interesaba plasmar os persoeiros desta romería. Estoupan foguetes nas romerías, pampórnigas o meco, a procesión. Repican as campás, festa na aldea, festa na Ermida, meu amor. Quen puidera esquecerte, devoción dos rondmeiros, ledicia, das rapaces aquí sorrir, a Nosa Señora con aloumiños de amor. Eu penso que é moita romería. Festa das Cafúas. Festa das Cafúas. Bueno, as terras de Camba e Chantada sempre tuveron as súas rivalidades e eles... E de Taboada tamén. E Taboada tamén influídes, tamén influídes. Pero aquí menos, e eles os de Camba, as terras de Camba, pois fan ao largo ao ano, pois fan unha festa propia de menos volume e nada que ver co tema religioso. Dende o faro ao albisco a fermosa terra de Camba, moradía de xentes labregas e fidalgas. Soa gaita, rapaciños, en todo o val de Camba, dende Vilela ao Arnego, dende Pedroso a Santa Valla. Xa docemente soa gaita, tocade rapaciños os eiriños da terra, da galega alborada. Ceibade un aturuxo que nas Cafúas hai festa tumbada. Berrade con forza, berrade coa alma, que os mozos barudos amostren que alentan a céltica raza. Lémbrome do meu pai cando me portaba mal, que me dicía: se te segues portando así vai te levar o meco.
Algún día explicaredes no que era o meco. Bueno, vouche facer unha pregunta e xa pasamos ao ecuador dos bloques. Para ti, Ramón, a tradición, as tradicións, non? É máis un punto de partida ou é un diálogo constante? É unha boa pregunta. Eu creo que non daría vivido sin tradicións. É curiosísimo porque, sobre todo nesta nosa terra, somos unha auténtica tradición en casi todos os aspectos, non solamente nas festas, nas romerías, sino incluso na gastronomía, na forma de vivir, na forma de xogar a partida. Eu penso que, como tú decías, é un punto de partida, pero logo é unha continuidade. Eu penso que non se diría ainda que, por exemplo, aquí tides o Ar de Lucos ou cousas así, non se entendería un pobo como a Lugo sin o San Froilán, por exemplo. Non? Eso é algo... O Ar de Lucos é moi recente. Efectivamente. E se convertirá en tradición, eso non cabe dúbida. Xa está. Xa está. Eu penso que as tradicións en Galicia son realmente... Son parte da nosa idiosincrasia. Totalmente, en todos os sentidos. Bueno, eu penso que a poesía de Ramón, maravillosa tamén, como a de Xosé Lois, a tradición, eu non que diches aquí, penso que a tradición non é pasado. É unha conversa que continúa, polo que ti dis, as tradicións non son herdanzas, son diálogo, e cada xeración, non, reinterpreta, transformas, e continúa o relato colectivo. E a poesía convertese así nun fío invisible que une pasado, presente a un mesmo latexo. Ben, vamos ao bloque 5, que é o de natureza e ecoloxía, pero antes vai volver a Angélica, verdade, a interpretar pois un tema que nos dirá ela calé. Bueno, eu penso que a música e a poesía maridan moi ben esa palabra que agora está tan de moda, non? Igual que o pan e o queixo. Penso eu, sen música non hai poesía, sen poesía non hai música. Cando queiras. Para vou tocar Canto da Tradición. antes, vamos comezar o bloque quinto, naturaleza e ecoloxía. Ben, como a modo de introducción direi moi brevemente que a natureza deixa de ser paisaxe para converterse en conciencia. Hoxe escribir sobre o mundo é tamén escribir sobre a súa fragilidade. Xosé Lois, do poemario Pórticos do Gozo, vai nos ler dous poemas que levan por título Aquí, neste promontorio, e o home abandonado. Cando queiras, Xosé Lois. Aquí neste promontorio, bueno, antes de nada, estes dous poemas sitúanse na Ribeira Sacra, porque a Ribeira Sacra ten moitos espacios, tanto polo Sil como polo Miño, non? Entonces,
Este espacio non cabe nas terras de Pantón, unhas terras maravillosas, entonces está centrado os dos poemas neste espacio, en frontón, todo isto por aí. Aquí neste promontorio procuro o mysterium magnum deste corpus hermeticum que me sostén nesta campa. De fondos árbores e brións murchándose tensos. Así vou descendendo desde a chaira a carón da barca, entre bravos espiñeiros que falan coas carrasqueiras, nesa demora que ilumina entusiasmos do que se olla, nestas rochas de veneradas uceiras, a alma pide que o corpo atenda a seu descanso e tómbese no chan. Aloumiñas selvas de verao e cilicios silvestres para sentir a anguria existencial do que resta do eco. Do asubiar melódico dun vento pousado e misterioso que ven de anllo a vila escura en nube peregrina. Neste panteos síntome asceta do lume dos druidas e na luz de Prisciliano, con manto de sudario natural, feito con liño madurecido e perfumado con sabugueiro. Nestes lindes de frontón escoito as rulas do amor, revelando misteriosos cánticos sufís de Ibn al-Arabi. Aquí, onde eu me deito, respiro as pisadas do lobo, irmán maior do poverelo de Asís, mastigando natura. Nesta fonteiriña fría bebo como as cervas de Pero Meogo e busco paraños como os beados de San Juan de la Cruz. Escoito na abelaira florida o estorniño namorado, o mesmo que Airas Nunes sentiu nas valgadas da ribeira. Tamén eu sinto a pasariña brava cantar para San Ero sobre lanzal regato, descifrando os secretos da terra. No meu leito panteísta, Espinoza descifra xeometrías e Stein produce olor de incenso nesta cosmogonía, mais eu preciso o respiro da poesía panteísta de Hölderlin. O segundo ven a matizar xa o que dixo Porto da desfeita do noso medio rural. E isto maniféstase verdadeiramente na Ribeira Sacra. E é un lamento que se titula O home abandonado, lixado, urbanizado. O home abandonado, lixado, urbanizado, desnaturalízanse en desleais efemismos, desvirtuando e trocando de sensibilidade. Estamos perdendo sílabas ben verbalizadas, cedendo o noso ecosistema a falsas éticas. A cibernética totalitaria e invisível, na libertaria vegetación do que se elimina, máis o trollo, o rochedo, o piago oculto. Se eles calan, nós enmudeceremos e trocamos de hábito e a nosa fala non será esperanza. O home fatuo, precario e industrializado, non sabe que está capado, raptado e metido en gaiola sin reixas e sin argolas visíveis. Non sabe que está desterrado do seu berce, do arrecendo vegetal que perfumou infancia e agora xa non respira nin fala coas ervas. O mundo, o tempo e o espacio en mudanza, as galaxias desgastándose, esnaquizándose, o microcosmos de Pantón avisa en silencio, as casas sin teito
e repregadas en silvas e desequilibradas manifestan a súa ousadía. Erosiona, queima, anega e troca de cores. Poñamos idade ás lembranzas e aos convivios, sin esquecer avisos das nevadas invernais, cando poñían o seu manto branco de pranto, cobrindo paisaxe e sentir as nebulosas, todo desaparecía para conmover os ollos, e as retinas deixaban de ser maravillas. Pantón, a dos espacios íntimos de Teorema, con regatos, pradedas, bosques e ribeiras, por onde gorgolexan aínda aves cantareiras. Agora será a quenda de Ramón, vai lernos Brétema, ríos e montañas, un paxaro e o arco da vela. Brétema. En riba da vila dormida tende o seu pano a Brétema. Brétema fría e parda, tan escura e pecha que risca o grave entorno de perta chimenea. Da miña estanza chora frío a fiestra e os roxos tizós na bella lareira convírtese en cinza que un sopro medollento aventa. E no dor da rúa unha voz de anguria chea, saturada de fame e frío, voceando un diario tembra. En riba da vila dormida tende o seu pano a Brétema, ríos e montañas. Cidades, povos, aldeas, camiños siguen avanzando sin pasos interrumpidos. Ríos, ouro e prata de tonalidades azul branco que chegades ás fondas polidas pedras nais de arcoíris feitizos que xogan coa area. Montañas, perlas e esmeraldas da máis bela sinfonía de paxaros e ventos. E hoxe son as vosas outuras aconchegadas por brazos de ferro e cemento. Un paxaro, que longo e senlleiro, que vélido camiño de carballos nus, e o chan vestido con traxe de arbre, e a paz, e o silencio, seguindo o camiño de Inca onde fina de súpeto nun tallo limpo. Un paxaro bica o horizonte, paseniño, a fondo, e o derradeiro bico, e como a folla dun arbre cremado, tomba no chan. Non haberá outro camiño vestido de arbre, nin outro silencio de semellante deseo. Non haberá outro bico tan fondo, tan limpo. Para rematar, arco da veña. Orballaba, e a raiola de sol foi abrindo nas nubes vereda, chegando as pingueiras de agua, trocándoas en perlas, que brilando con luz buligaban, brincando entre as ervas. As pingueiras de agua tecían no ceo longas cadeas, estricando as súas ás de prata que o sol centilea, rebuldando tendero nos aires o arco da vella. Aló está cara ao sol, relumbrando as nubes a testa, e cos pés nun regato, bebendo barbullas acheas. No mouro do ceo reloce súa cinta vermella, as súas bandas azuis que enamoran súa lista amarela, o seu verdor cor de esmeralda que irradia a pradeira, o morado que tiña escondida cheirosa violeta, e aquel cor que festone debuxa con man feiticeira nos encaixes do leito de Carmela. Aló está como ponte de esmaltes, erguida á dereita, cal si por a xuntanza o ceo coa terra. Bueno, pois vou contestar eu a pregunta que quería facervos, porque está todo moi claro, verdade? Para eles, a natureza, a ecoloxía, na súa poesía, é escenario, é personaxe e é unha voz fonda e forte. E grazas pola vosa conciencia ecolóxica. Quizáis cada poema sexa tamén unha forma de coidar o planeta, nun tempo en que o planeta nos pide escoita. A poesía convértese nunha forma de atención, un xeito de mirar máis a modo, de recoñecer a fragilidade e de recuperar o tempo. Quizáis cada poema sexa tamén un pequeno xeito de coidar. Ben, agora Xosé Lois vainos falar
ou vanos defender os animais, verdade? Porque creo que a sensibilidade poética adoita ampliar os límites do humano. A poesía tamén pode ser unha maneira de escoitar outras vidas. Vainos ler o meu confrade lobo e, do poemario No soño dos ollos e do faro o miño do outro poemario de Xosé Lois vainos ler o gato. Vale? Vamos a apurar un pouquiño porque vamos un pouco fora de tempo, se podemos. O meu confrade lobo. Adoro o meu confrade lobo. Seu andar montesío e curvo recrea o meu ollar esquivo, abrindo largacía camiñada, no ir outeando o liso do azul, para crear lobeira e lobada. Residencia para dar ouveos, para confirmar a esperanza, para amar loba conxurada, no aleitar de lobiños tímidos. Eu sei que o lobo me adora nos meus respetos silentes, cando procuro a póutegas, espiñas de toxo e de silveira, para salientar a miña tristura, no dominio de ser un mesmo, tendo como guía as cicatrices do tempo parado no xeo, parado na insidia e no odio dos que non perciben a dor desa camada de lobos nus que respiran só liberdade, que respiran acontecemento, cando o regato canta na luz, cando o paxaro canta na uz. Eu son daquela ralea de lobos que van unxidos na carraxe, dos que os devoran con bala, veleno, picota e maestrebello. Eu son daquela irmandade silenciosamente clandestina, onde o amor natural medra no candor dun lobo e non na humana disidencia, e non no humano fratricidio, e non no humano exterminio. O lobo só, meu irmán seguro, na longa travesía do desespero, na cerimonia dos rancores, na batida do cobizo de sangue furtada. O gato, eu teño unha manada de gatos que me aparecen por ali, doulles comida e aparecen 40, pero teño un que ten 8 anos que o criei case eu, entonces este gato dialogamos, eu entendo o seu idioma, as súas posturas, todo isto, non? Entonces o gato, deixareiche un recuncho de cinza se ti me deixas no oco da lareira un borrallo de memoria, felina idea para presentir os miaños do lume en miña morte lenta, xerminen as filosofías que o gato espreita, morte lenta en sabios días. Bueno, vedes que a poesía pode ensinar empatía cara as outras especies tamén, porque eu digo que a poesía é a maxia das maxias, porque a poesía, ao fin e ao cabo, é unha escola de empatía, porque a empatía é unha das linguaxes máis profundas da poesía. Cando ampliamos a mirada cara as outras vidas que comparten o mundo connosco, a palabra faise máis humana. En esa ampliación da sensibilidade, como nos amosaba Xosé Lois, reside tamén unha forma de esperar. Ben, seguinte bloque, conciencia social, non podía faltar na poesía conciencia social, non? Quedaría o programa coxe, porque eu penso que hai versos que nacen da intimidade e outros da necesidade de mirar cara fora. A poesía como ollada crítica e como compromiso, vamos a ver agora. Empeza Ramón Porto, que vai nos recitar uns poemas moi cortiños que son Os labregos, Terra, Todo nega o eterno e, como non, Galicia. Os labregos, sinxelo, engurrado, soio conta os segundos que lle faltan sobre a terra o arado, machigando sereo no seu canto. Sempre ataixados a terra, o silencio o millor compañeiro, sol e a choiva, unha esperanza,
o ceo para ollar o vento. Labrego de terra allea, loitra contra a mala erva, e coa túa ixada de ferro, zorrega a fortemente a túa miseria. Terra. A terra deverache algún día, e ti a terra todo. Sempre pola terra eres o que a terra quere un día e sempre. Todo negro eterno. Todo negro eterno. Os obxectos fanse feridas como os homes, e cos corazóns dos homes ráchanse o mesmo que os obxectos. Todas as cousas negan o eterno, aínda así seguimos amándoas. Só isto non se esquece. E agora, Galicia. Galicia, miña terra, terra de confamidos e negrentos hórreos que alombados choran a súa vellez. Na mentras tellas mouras escachan en mil anacos dun sol de xusticia. Galicia, miña terra, terra de labranza, fogar de tantos que non viñeron, testigo de mortes, xogos e lembranzas que xa máis van vir. Galicia, miña terra, terra de aconteceres, de glorias de séculos antergos, de camiños herodios, esfolando as lembranzas dos días, que os tempos non riscaron da miña mente, de soños perdidos nos camiños andados. Galicia, miña terra, terra de ledicia e pranto. Xosé Lois vai nos ler de Cancioneiro de Pero Bernal, Pasei cedo para a Ribeira, e do cancioneiro profano Lula Libre. Gracias. Estes son versos do meu primeiro libro que fixen, que compuxen en 1972 e publicouse por problemas en 1987 por problemas dos inquisidores que miraban moi ben o que se decía. Manuel María, cando leu estes versos, chamoume que quería falar comigo, que tiña ali un amigo, estaba Celso Emilio Ferreiro en Monforte, visitando. E el leu certos versos e dice: isto é impublicable, vas a cadea. E por eso tardou, non? Entonces, Pasei cedo para a Ribeira é unha composición neotrovadoresca. Pasei cedo para a Ribeira, as freiras rezaban, as mulleres escoitaban tecendo na tecedeira. Mentre rezan as freiras, tecen as tecedeiras. Pasei cedo camiño longo e na igrexa de Santa María a doncela rezaba e tecía na cadeira al lado fondo. Mentre rezan as freiras, tecen as tecedeiras. Pasei cedo para o meu lagar, as freiras ían en fileira, alá no meio da ribeira, aldeáns traballaban no tear. Mentre rezan as freiras, tecen as tecedeiras. Pasei cedo para o meu bacelo, vin como o lacaio asexaba, a sentiña que traballaba con eixada e máis restrelo. Mentre rezan as freiras, tecen as tecedeiras. O segundo é un poema dedicado á reivindicación da liberdade do presidente Lula, que estaba preso en Curitiba. Este poema reprodúxose nun cartaz no que eles chamaban a vixilia dedicada a Lula, facían cada semana, reproduciuse nun cartaz este poema. Lula ten que ver moito conmigo, nacemos no mesmo ano, fomos os dous metalúrxicos, fomos políticos tardíos, el con máis resplandores que eu, que chegou a presidente, sin pasar pola universidade, que isto ten mérito. Pelas rúas brancas de Curitiba anda o meu corazón, está en portugués. Polas rúas brancas de Curitiba anda o meu corazón en vixilia,
perpetuando amizades sin ira, no eco da liberdade apresada, no sol da esperanza negada. Lula da Silva voltará a ter asas e voar por entre verdes matas. Meu Brasil estimado, censurado nas alertas do irmão operario, como ele eu fui metalúrxico, floreço en seus mesmos anos, e no pulso de seu revolucionario. Ben haxa Luís Ignacio Lula da Silva, estás na liturxia dos pobres e na liberdade que o povo aspira, concéntrico, seguro e pensante, entre grades e arame farpado. Pouca coisa para negar a verdade e silenciar a voz de quen é amado. Luta solidaria, dignidade popular, Brasil rompe a cadeia da negación. Lula da Silva, libre proclamado, nas maus dadas do amigo amado, liberdade e fraternidade operaria. Pelas rúas brancas de Curitiba anda o meu corazón en Visilia. Barcelona, 28 de febreiro de 2019. Onde estará a fronteira entre a poesía e a denuncia? Pregunta retórica. Porque creo que un poema, ás veces, é tamén unha forma de non calar. Hai versos que nacen da necesidade de falar. A poesía non resolve as injustizas, pero si as nomea, as ilumina e as fai visibles. E ás veces facer visible o que doe é o primeiro paso para transformar. Ben, parabéns. Vamos á liberdade, Ramón Porto, porque vamos falar, bueno, a quenda de Porto que nos vai falar de liberdade. Porque para min a liberdade é unha palabra inmensa, unha desas palabras que todos recoñecemos, pero que nunca terminamos de definir de todo, non? A poesía leva séculos tentando nomeala. Liberdade de ser, de pensar, de dicir, o que ás veces custa dicir en voz alta. Quizáis por iso escribir é en sí mesmo xa é un acto de liberdade. Ramón, vas nos ler Cidades de dar igual, París, Liberdade e todo é poesía. Cando queiras. Cidades de dar igual. Cimentos de baleiro, formigón ergueitos sobre a nada, cidades de nada, cidades por nada. Traves de non haber nada, de non haber nada que buscar e buscalo. Dende un chan tan duro, algo que leva un home a rubir polas sombras, das alas alto precipitarse, o abismo e bater no chan, de extremos de luces á escuridade, caer de onde non é posible erguerse, nunca máis, xa nunca máis, escravos en terra de ninguén, de hipotecas e recibos, de merda e mentira, vendidos á tiranía do tic-tac, por deixar de existir para o verdadeiro, e por unha conta atrás a prolongar, que creer que somos quen a de ter. París. Este é un poema, non fai moito tempo, fai pouco, que foi cando houve aquel na discoteca Bataclan, que foi do tema jihadista, non? París. Unha bella cidade nobre e universal. A fermosa París ten moi boa sona, topónimo enxebre, hoxe tristeiro, que tan nomeado se fixo en mala hora. Lugar de acollida de emigrantes nosos, que co seu traballo dan forza ao país, xente solidaria, amigueira, dorida, que hoxe manifesta a súa indignación. Que pode dicirlle a un pai aflixido a quen o seu fillo veñen de matar? Que a todos nos firen, abafan, esmagan esas balas de odio jihadista irracional. Todo é poesía. Todo é poesía. O que está nacendo, o que xa morreu, o río que canta, a fonte que chora, ti e máis ele. Todo é poesía, o bo e o malo, a dor, a luxuria, a ingenuidade, o placer. Todo é que existe nunha palabra, o ser. Todo é poesía, o vivido, o soño, o apacible acou, a tempestade. Exista ou non exista, sexa ou non verdade. Todo é poesía, todo é poesía. Todo acompaña e leva en pos. Todo é poesía, todo, hasta Dios. Está bien.
Libertade, este xa ten máis de 30 anos. Libertade, eu ando te buscando nos camiños, no ceo e no mar, entre os cores do mouro máis branco. Algúna vez soñei que escoitaba o ruxido do teu cantar na follaxe dos árbores. Algúna vez soñei que esvaraba nas túas amosegas a lona das roxanas ondas do mar. Algúna vez soñei que o relustro das túas estrelas me facían estremecer e espertaba. Mais libertade, xamais te tiven perto de min para falar contigo e dicirse que a miña vida síntese presa polas cadeas do aprendemento. Este xa foi todo. Que bonito, Ramón, dialogan a liberdade e a identidade nestos poemas, verdade? A túa poesía, neste caso, é unha forma de autodefensa emocional e colectiva. Parabéns. Ben, cada poema escrito por Porto, sen medo, abre unha fiestra nova. E cada fiestra aberta deixa entrar un pouco máis de aire ao mundo. A liberdade non é só un concepto, é unha práctica diaria da voz. Cada poema que se atreve a existir sen medo abre unha fiestra nova no pensamento. En esa apertura silenciosa reside unha das conquistas máis fondas da literatura. Ben, vamos ao seguinte bloque de Xosé Lois, porque, decíame, teño que falar do feminismo defensivo, sí ou sí. Bueno, pois vamos, vainos levar, vainos conducir a través da súa poesía, verdade, a defensa da muller, non? Porque a palabra tamén pode ser trincheira, a poesía como espazo de liberdade, de afirmación e de defensa. Do poemario Sambizanga, creo pronuncialo ben, vai ler Quitandeira de Sambizanga, e do poemario Referentías vai ler unha homenaxe á poeta Ida Kamal Abu Nada. Non é así? Perfecto. Sempre me interesou o tema defensivo da muller, este ser tan luminoso a que debemos tanto. A miña mãe era unha muller que defendía a muller. E era curioso que a ela viñan moitas mulleres pedir consello cando eran sacudidas polo home, maltratadas, etc. etc. Eu estou metido neste ambiente. O xa citado libro Unha cunca de caldo quente está representado por moitas mulleres, todas pobres, de pedir, pero cunha alma grande e defensiva do valor pertencente á liberdade, non? E aquí, Quitandeira de Sambizanga, a quitandeira é aquela señora que recorre as calles de África, neste caso Angola, que conozo moi ben. E Sambizanga é un barrio inmenso con 700 ou 800 mil persoas que están debaixo, que viven nunhas casuchas de pau e lata. A quitandeira é aquela señora que vende, que leva no seu quimanga. Quimanga é a cesta, unha cesta inmensa que leva fruta, leva peixe, berrando e tal. Entonces, quitandeira de Sambizanga. Na cabeza, quitanda, nas veias quitanda, nas ancas quitanda, nos ollos quitanda, nos ritos quitanga. Tudo curazao é de quitanda. Quitandeira boa, quitandeira doce, quitandeira linda, quitandeira grande. Quitanda fresca, quitanda de madrugada, nos rostros quitanda e fogueira. Frutos crecendo no ardor da quitandeira. Lonxinco a voz na quitanda. Xindungo, batata, limao, cabaza, mamao, laranxa, mandioca, papaya. Beben sol, beben lúa, no quimanga da quitandeira. Ó quitandeira que esperas na lata e no pau
de Zambizanga, a lúa de darte teus ritmos, o sol va volverte teus frutos. Nos teus ollos crece banana, en teus frutos vibra quitanda. E este é un poema a unha muller xoven que se titula A poeta Hiba Kamal Abunada, asesinada aos 32 anos nos bombardeos de Gaza o 20 de outubro de 2023. Os xornais do mundo invocan a túa biografía como se fora o expediente final para redimirte. Nesa serenidade referencial de loita feminista, reivindicar con sobriedade os dereitos da muller. Os redactores continúan no rescate evocador. Formada na Universidade de Gaza, bioquímica, nutricionista, poeta, novelista. Sí, pacifista. Mas ninguén di que tiñas un feudo de verdades e un candil de rúa para iluminar a verdade negada. Mentras as axencias informativas facían o relato, Hiba Kamal dixo a noite anterior á súa partida: se morremos, saiban que estamos moi satisfeitos e firmes. Digan ao mundo o noso nome, que somos persoas xustas do lado da verdade. Verbas para o verbo inmortal dun espírito xusto. Alá é grande, clemente e tamén misericordioso. Ele está nas angurias dos desprotexidos de Gaza, cos poetas palestinos que protexen tanta proeza, escorrentando eivas e tristuras dos que padecen bombardeos e o bumbum desa música fúnebre. A arte da explosión, irta escalada na emboscada, mortífera paixón nas botas enfonchadas pola ira, xenocida e negadora das salmodías do rei David. E cada poeta morto nace unha aurora luminosa, cal o nome esperado en Hiba Kamal Abunada, celeste raíña endesa máis anulada da triste noite, dos misiles de avanzada nomenclatura mortífera, e ti topaches a paz de Alá para ser mártir, respiro eterno de Palestina na Gaza aniquilada. Bueno, vistes que cada verso de Xosé Lois é un verso totalmente libre e de algún modo tamén unha pequena conquista. A palabra poética tamén aprende a defender, a protexer e a reparar. O feminismo lembra que escribir pode ser un acto de afirmación e de cuidado colectivo. Así, a poesía deixa de ser só estética para converterse tamén en xustiza e en memoria. Ben, imos ao penúltimo bloque xa. Non podía faltar o amor, os amores na poesía, porque e así chegamos ao territorio máis universal e máis misterioso que é o amor. E tamén é o motor de innumerables poemas e ao mesmo tempo o máis fácil, o máis difícil de nomear. Ramón Porto vai nos ler 4 poemiñas breves que son Poema de amor, Maleta de madeira, Desfollando as nosas almas e deixalos pois na amor. Cando queiras. Poema de amor. Choraba lonxe seu amor e un merlo ledo cantaba. Pois malos son os merlos que non deben sentir lástima. Choraba ela a súa ausencia e mentres ela choraba unha fonte compasiva vertía en silencio águas. Pero un traidor regato indiferente na súa marcha, xoguetón e cantarino, continuaba como si nada. De pronto o ceo escorreceuse como se unha pena o matara.
O sol debe sofrir, que ten a face pálida. Desfollou o vento unha flor inxenua e branca, e tras dela expirou unha bolboreta que pouco antes voaba. Hai ausencias do amor, hai ausencias da amada. Doíalle o corazón e tiño a distancia. Maletas de madeira. Este xa non é un poema tan de amor, porque isto é o que sufrimos moito as xeracións de galegos, e que hoxe, afortunadamente, ou desgraciadamente, é a inversa. Maleta de madeira, prisión rectangular do meu pobo, emblema tráxico da nosa pobreza, escura mercadoría a costas da miseria, de turrar día e noite como leito, como mesa, como asento. Maleta de madeira, tráxico capítulo da nosa historia, de terceira en terceira. Deixalo, pois, namorar. Como antes soliñaba, as terras de Camba e Chantada, pois, sempre tuveron, bueno, as súas rivalidades. Eu fixen aquí en conta un pequeniño verso para que se poden namorar. Deixalos, pois, namorar. Vendo así tan pertiño as terras de Camba e Chantada, son como dous namorados que o faro trai separados case dende o seu nacemento. Deixalos, pois, namorar, xa que os pais para casar lles deron consentimento. E para rematar, desfollando as nosas almas. Dou a miña liberdade ao vento, o meu corpo a mañá, meus ollos ao ceo inmenso e as miñas mans dou ai alma. A ti douche, meu amigo, meu agarimo, nado na alborada, a tenrura dos meus beizos, un quérote sin palabras, e a ese sol do solpor, unha vago esquecida por levarse, pouco a pouco, a quentura da túa ollada, como se fose unha folla que o vento me arrebatara, marchando nosas vidas, desfollando nosas almas. Vamos a apurar un pouco, Xosé Lois, porque vamos xa un pouco fora de tempo. Vai nos ler de Cancioneiro Profano, Amar Amores, e de Rosto Incompleto, Eu ollei como dormías no teu berzo. Amar Amores. Direi unha cousa tenre sinxela, con sílaba certa, tense concreta. Eu che direi, grato amor, neste candor. Eu che direi, en verba clara, que o amor é de quen o ama, de quen o conquista, de quen o agarima, de quen o proclama, e de quen o mantén suavemente na xema dos dedos, no encanto dos beizos, nas cellas suaves, nos poros fervendo, acentos de escume, acentos de estame. Polos ríos da pel navegan certezas de amor. Direi unha cousa, unha cousiña, unha cousa breve, o amor é vertixe desde a súa orixen, no que el exixe. Eu ollei como dormías no teu berce. Imaxineite morando no centro da terra, incendiando o habitáculo cas túas palabras. Nesta mortaxa, mai, non te ollei morta. Non consinto que a morte separe de ti esa terra interior de sempre frescura e profunda sabedoría para sustentarme co delirio da túa vida. Eu ollei como dormías no teu berce, mai, leda, fulgorosa e con veste de viaxeira, con rostro inocente de nena adulta. Non estabas morta, só soñabas, co outro perfume para o meu corazón. As túas maus repousaban en segredo e pensei que tiña roto un vidro, que tiña trillado as calzas de pana, que tiña perseguido e zurrado a turca. Pensei fuxir, chorar e pedir consollo, mais as túas maus, mai, eran parte do meu tempo irreflexivo. Eu nunca sentira garzas cintilantes murmuriar nos teus beizos, con todo fulgor
que promete a vida. Loitei contra o pranto que me envolvía e pensei nas túas verbas, mai. Esta é a terra que non mortase a vida. A morte sempre foi comprendida nesta matria e comecei a compartir o teu segredo, a rirme dos laios das prañideiras e a non acreditar que estuveras defunta. Naquela noite de marzo, os dous ollos, eu falaba e ti me escoitabas muda e pronto me sentín adulto, que xa tiña a túa licencia para andar de noite, contar estrelas e escoitar o piar fúnebre dos mouchos. Pensei que en todo o teu silencio precisabas trocar de morada, ter un apousento en terra traballada, coñecer a fertilidade das cinzas, confraternizar as áureas vidas silentes para decirlle aos deuses etéreos: veño ensinarvos a cantiga de amor que adormecía o meu neniño. Aínda estou sentindo, mai, a túa voz solermiña. Durme, meu condenación, soña cos sílgaras. Quizáis toda a poesía sexa no fondo unha carta de amor ao mundo. O amor segue sendo unha das grandes preguntas na literatura, quizáis porque nunca remata de explicarse. A poesía regresa unha e outra vez a él. Cada poema de amor, como vimos aquí, é no fondo unha tentativa de comprender o misterio de existir xunto a algo. E xa chegamos ao último bloque, como non podía ser outro de Portugal. Como sabemos, Ramón Rodríguez Porto escribiulle un poemario completo a Lisboa e Xosé Lois é, para min, creo que un dos maiores coñecedores da lusofonía e máis, é académico da Real Academia Angoleña. Entón... Real non, republicana. Republicana, é verdade. Bueno, pois, vamos pechar cunha ponte, non? Coa ponte que une o norte e o sur, non? Do Min. Portugal como veciñanza, como irmandade, lingua próxima e espello cultural. Empezas ti, Ramón, léndonos Días en Lisboa, Rúas en Lisboa, Ponte 25 de abril e Chegar. Amigo yo, este é un pequeniño poemario, máis que constituiría casi un poema solo de si por... Pero, en fin, vamos a poner Días en Lisboa. Rematada a xornada semellante en secular cultura eu contento, escoito o fío, música o vento, inspiración do meu profundo canto. Eu escribo, verán de noite de Pessoa, engaiolado o meu vasto talento, glorioso amencer historia lenta, home de fe, sabeduría e misterio. Tesouro a miña ilusión o meu baluarte, nun mundo alteiroso de suave armonía, espertos soños como a miña dona, e en Deus pouso pola miña parte, o gozo que contén a miña dedicia, días felices, días en Lisboa. Rúas de Lisboa. Rúas de Lisboa, cheas de reflexo e encantos. Unha Lisboa pintada pola que nunca pasará o tempo. Longos edificios, prazas, todo é paseos e comercio. Todo Lisboa é unha praza. Baixo outra praza, o ceo. 25 de abril. Lisboa xace cos pés mollados no Taxo, que non é río, senón mar, o chamado da Palla, que atravesan os cacilleiros todos os días para as xentes que queren cruzar. A ponte 25 de abril, a máis longa de Europa que se pode ollar. O seu nome lembra a revolución dos carabeis e fai esquecer o do dictador Salazar. Pero, bueno, despois de estar en Lisboa disfrutando na mocedade, eu sinto a nostalgia da nosa terra e o último poema é Chegada. Xa sinto a túa chamada, terra querida, cheiro a túa fermosura, vento do faro. Engaiólame a balbucir do miño, e o arrecendo e a frescura do orballo.
Escoito a túa música bélida muñeira de chantada, xa alviso ao fin a miña terra arelada. José Loi vai nos rematar este bloque cun poema do poemario A Casa onde eu estiven, que... Referencias. Referencias, perdón, Sí. referencias que lleva A Casa onde eu estiven, que Sí. un homenaxe a Sofía de Melo Breiner Andresen, vale? Cando que Grazas. Sofía de Melo Breiner Andresen é unha das grandes poetas do século XX, que está enterrada, que eu visitei por primeira vez unha iglesia que agora é o cementerio dos ilustres Camões e tal, que ela está. Foi boa amiga miña. No barrio da Grasa, no barrio da Gracia, en Lisboa, estuve na casa dela e en homenaxe a ela tamén. Nesa opulenta casa do barrio da Grasa, eu estiven, pedras reforzando a entrada, singulares olladas habitábanme, exercendo demanda e constelación. A escaleira extremaba orgullo para quen a pisaba. Nese ir ascendendo cara a porta sin facer barullo. Sin ranxer as aldrabas abriuse co meu silencio. Naquela tarde de verao de Lisboa de 1989 eu ia, sin reter eses misterios que tombaban inercias. Naquela enorme sala o poema nacía e medraba. Con cortesía atravesaba o que non facían os pasos. A palabra de Sofía de Melo Breiner Andresen non repetía nin xulgaba o que repiten os espellos. De calquer espazo onde o tabernáculo infunde un predominio en todo o que refliten eses libros cromáticos de María Elena Vieira da Silva, creando convivio entre a pintura e a poesía alzada, imaxes suspendidas no lenzo, e outra mística redentora que nos reconcilia coa caneta e co pincel, non habitáculo sen simulacro, só de ardentía idea de Sofía e María Elena, naquela tarde de verao Vieira da Silva, na ausencia, e na súa obra respírase, para agromar na memoria o común desa videira, abastecida de froitos para degustar gratos poemas. Unha enorme casa, sostida polos versos de diario, Sofía de Melo Breiner Andresen, luz do mediodía. E acabou. Galicia e Portugal lembran que as fronteiras ás veces son só liñas no mapa, nunca no corazón nin na palabra. E así entre contes, versos e afectos chegamos ao final desta viaxe compartida. E vamos facer coa música de novo de Angélica, que nos vai, non podía ser de outro xeito, rematar o programa con Negra Sombra.
forma máis bonita de pechar este acto. Simplemente agradecer de corazón os invitados, os poetas que, bueno, por regalarnos a súa voz, a súa verdade e, sobre todo, a súa amizade. Grazas ao público por facer da escoita un acto de complicidade e grazas á poesía por seguir demostrando que mesmo nos tempos máis incertos segue sendo un lugar onde atopar sentido, beleza e esperanza. Grazas de corazón a Ramón, a Xosé Lois, por estar aquí, pola vosa generosidade de compartir a vosa palabra, o voso tempo e a vosa amizade. Grazas por seguir facendo da poesía un lugar onde refuxiarnos, onde preguntarnos e onde emocionar. Pois nada, que sigades escribindo moitos anos máis, iluminando camiños, abrindo preguntas e lembrándonos que o mundo sempre pode ser nomeado doutro xeito. Grazas infindas. Moitas grazas a todos por asistir. Bueno, moita